Son Amparo Alonso Betanzos, traballo na Facultade de Informática, son profesora de asignaturas de Intelixencia Artificial, dediqueime á Intelixencia Artificial dende que fixen a tesina naquel entón, que sería algo así equivalente a un traballo fin de máster, na Universidade de Santiago, en Enxeñería Química, por certo, pero o traballo xa era de monitorización en temas que tiñan que ver coa bioinformática, e dende entón, pois, a Intelixencia Artificial é a miña paixón do traballo. Pois o Premio María Bonenburgue para min é un privilexio tremendo por as mulleres que o recibiron antes que a min, que son referentes nos seus campos científicos de investigación. E despois pareceme moi importante que acheguemos a sociedade a visibilizar as mulleres, porque hai moi poucos referentes femininos nos libros de texto, e eu creo que é fundamental para que as nenas queiran ter unha carreira en disciplinas científicas, non? Ver que ti queres ser coma, poder soñar con algo que xa ves que pode ter realidade. Creo que é fundamental que existan estes premios para poder ter esa visualización. Realmente é curioso que nunha profesión como esta, onde os salarios hai menos brecha salarial, onde é unha profesión para min apaixonante, non? Donde teis relación con moito tipo de profesionais, pois as mulleres non as collan. Eu creo que se debe a probablemente temas educativos, de que cada vez os medios de comunicación e en xeral a educación lle impón ás rapazas uns modelos de comportamento, incluso de apariencia externa diferentes das dos homes, non? Todos conocemos a frase esta de hola princesa, que tal, campeón? Pois este tipo de cousas acaban, según moitos estudios que hai por aí, dicindolle ás nenas que non son capaces de desenvolver unha carreira en enxeñería xa cando teñen 8 anos, non? Algo estamos facendo mal na educación, algo estamos facendo mal na comunicación, moi probablemente tamén hai problemas nas familias, na que a maioría dos pais non animan as nenas a que sigan unha carreira en enxeñería, non? A verdade é que hai, agora mesmo, por exemplo, estamos traballando en temas que teñen que ver coa sostenibilidade medioambiental, cun equipo de sociólogos e psicólogos de distintos países de Europa, porque é un proxecto europeo, e estamos estudando tamén as perspectivas de xénero, é dicir, o estudo se trata de ver como as distintas persoas aceptamos ser máis proambientales, digamos, non? E aquí estamos vendo pois que é diferente como enfocan as mulleres de como enfocan estas situacións os homes. Hai moitas cousas en educación que teñen que ver con isto. A mí me gustaría tamén traballar nos temas educativos, ver como podemos facer para que as nenas se sintan máis capaces de calquera cousa desde que son pequenas, non? Eu recordo que cando eu era pequena eu me sentía capaz de facer calquera profesión. Agora eu leo que as nenas se inhiben de estudiar disciplinas STEM, máis disciplinas que teñen que ver coa enxeñería en xeral. Non entendo por que isto e me gustaría contribuir a que deixase de ser así. Eu non topei nada especial. O certo é que cando falas con outras mulleres sí que te das conta de que sempre había un pouquiño isto de botarte para atrás, non? De que por que non buscabas algo un pouquiño máis femenino ou por que non buscabas outro tipo de cousas, e a veces nas reunións, pois moitas veces comentamos que nos pasa que ti das unha opinión e o mellor se diluye, non? Porque se ti opinas, despois alguén se acaba apropiando desa opinión que deixa de ser túa, que non pasa nada, que está ben, porque o que queres é que se discuta sobre ese tema ou que se busque unha aproximación dese estilo. Pero sí que é certo que hai aínda moitos patróns de comportamento que tenemos que cambiar. Está comprobado que os equipos diversos funcionan moitísimo mellor que os equipos digamos, máis homoxéneos. Por que? Pois porque aportas distintos puntos de vista, iso sempre é enriquecedor, non? Por exemplo, en Intelixencia Artificial falamos moitas veces dos sesgos nos conxuntos de datos, non? Nos apoiamos en grandes conxuntos de datos para
pois, determinar novos patróns. Eses conxuntos de datos son do mundo real e están sesgados. Entonces, que pasa? Que se ti non detectas ese sesgo, estás perpetuando un xeito de comportamento que pois, separa pois, a xente pois, en función pois, da súa raza ou do seu xénero, non? Coñecidos son os algoritmos de inteligencia artificial, por exemplo, os de recoñecemento facial, que non funcionan ben en persoas de raza negra, ou funcionan peor aínda en persoas de raza negra que son mulleres. Pois os sistemas de reclutamento de reclutamento de persoal que funcionan peor coas mulleres en temas que teñen que ver coa tecnoloxía, porque hai moi pouquiños currícula en tecnoloxía de mulleres, entón confunde, digamos, a ausencia con falta de aptitud, e non lle ofrece eses traballos a mulleres, non? Ou os algoritmos de embeddings, que son os que se utilizan, entre outras cousas, nos traductores automáticos, e fan identificación de termos, entón identifican termos como pai, médico, nai, enfermeira. Non? Este tipo de cousas, se ti non as detectas, pois, claro, siguen perpetuando eses roles, non? No tempo, e pasa pois, coa religión, co xénero, coa raza. Ter un equipo diverso axuda a identificar eso. Ter un equipo homoxéneo, pois, ao mellor, non te percibes de que eso está ocurrindo así, non? Eu creo que o futuro ten que ser igualitario ou non vai ser, porque estamos asistindo a un montón de eventos que vemos que xa estaba cambiando o mundo, pero isto da pandemia viu a acelerar todo isto, non? Non sei, eu creo que sempre vamos para mellor, son optimista nata nese sentido. Creo que o primeiro que teis que facer para solucionar un problema é saber que o teis. Eu creo que desto sí que somos conscientes que o temos, non? En todas, é certo tamén que levamos moitísimos anos intentando disminuir este sesgo, esta brecha de xénero, e que a brecha non baixa. Pero eu creo que sendo conscientes de todo isto, intentando visualizar as mulleres, é importante. Por exemplo, na Facultade de Informática hai, que eu saiba neste momento, 2 grupos nos que a coordinadora é unha muller. Un é o meu grupo e outro é pois, o grupo de outra muller. E no meu, que sei, os dous teñen máis mulleres do que a media, non? O meu ten unha media casi do máis do 45% do grupo de investigación somos mulleres, nunha facultade onde o 12% das estudantes son mulleres, non? Eu creo que eso ten que ser un exemplo, tennos que enseñar que vamos por un camiño onde visualizar é importante, visibilizar a labor das mulleres é relevante para isto. É que a inteligencia artificial, claro que vai crecer no futuro, pero xa está influindo no presente, é dicir, en cousas que facemos todos os días. Eu xa non lle pregunto a xente por onde se vai aquí ou alá. Sacas o teléfono e utilizas unha aplicación que usa inteligencia artificial para decirche por onde teis que ir. Ves a televisión, ves calquera plataforma e che vai recomendando que che vai a gustar en función do que viches antes e como se estás valorando. Cada vez hai unha fusión máis estreita entre o mundo físico, digamos, e o mundo digital, non? Pois a mí me gusta moito poñer exemplos galegos, non? Entonces, o todo que é agricultura, que vai a ser moitísimo máis sostible, porque teremos menos fertilizantes, porque saberemos cando hai que recoller o viño, porque xa sabemos cando hai que recoller o viño, cando hai problemas ou pode habelos con algún tipo de enfermedade das vides, eu que sei, as compañías de cervexa usan para saber que tipo de novos sabores nos pode gustar máis, ou tendas que temos de grandes cadenas en Galicia para fusionar as tendas virtuales e as tendas físicas e decirche pois que o que máis che vai a ir co que vas a comprar, ou o que sei, ou disminuir as colas, non? É dicir, xa está aquí. No futuro eu creo que vai a crecer aínda máis, porque quedan moitísimas cousas por facer en inteligencia artificial, está afectando a todos os campos, e eu creo que un dos campos que máis se vai beneficiar, ou un par deles dos que se van a beneficiar, é a saúde e a educación, non? Poder ter unha saúde moito máis personalizada, por exemplo, que parte da razón de ter estas vacunas tan rápido tamén foi gracias á inteligencia artificial, non? Que foi inspeccionando, mirando a ver que tipo de compostos ou de búsqueda nesas solucións eran as mellores. En educación, pois cada vez
poderemos chegar con máis calidade, con máis individualidade a cada neno, non? Deixando que os profesores teñan tempo de calidad para atender a eses rapaces, e podendo chegar con ferramentas de boa calidade a sitios que agora pois non podes chegar porque están moi lonxe xeográficamente ou porque é unha zona deprimida. Eu creo que todo eso nos vai a dar moita capacidade. Por suposto, o tempo non todo é tan bonito en todo, non? Toda a tecnoloxía ten a súa parte máis oscura. Eu creo que en eso Europa sí que aposta por unha inteligencia artificial ética, sostible, ao servicio das persoas, non? Eu creo que eso vai a ser unha visión que espero vai a prevalecer, non? Sobre a visión china, por exemplo, máis encamiñada a unha utilización da inteligencia artificial para monitorizar a xente. Neso estamos aínda, quero decir, queda moito por facer na inteligencia artificial. Eu creo que basicamente necesitamos incorporar mulleres aos equipos de inteligencia artificial para reducir todos estes nesgos que aínda hai na inteligencia artificial e en todo o que ten que ver coa tecnoloxía, non? Lamentablemente, resulta bastante curioso que nos países nos que se supón que hai máis igualdade de xénero, o tempo hai menos estudantes de tecnoloxía mulleres. Isto se chama paradoxa da igualdade, non? En outros países, pois, donde supostamente a desigualdade é máis grande, pois hai máis mulleres que estudian tecnoloxía. A que se debe? Pois non sei se os salarios en tecnoloxía, ao que é a propia, digamos, a repercusión social do que faz, non? Claramente, pois tamén debe de influir de algún xeito. A verdade é que é un traballo que nos queda moito camiño por facer. Pero hai moitas cousas en inteligencia artificial que hai que arranxar e que nos estamos dando de conta. Por exemplo, o tema dos asistentes personales, non? Deste Siri, Cortana, etc. Casi todos inicialmente son mulleres, con voces de muller e cunha personalidade definida bastante ao servicio do xefe, digamos, mentras que se as voces que elixes son homes teñen unha personalidade distinta, non? Este tipo de diferencias, estes sesgos, pois hai que eliminalos e temos que traballar para que eso non ocurra, non? Pois eu lle diría que é a disciplina máis apaixonante neste momento, que é o que está configurando como vai ser o mundo no día de mañán e que teñen que vir para que entre todos o fagamos posible.